Benvida, Marta. Que tal? E máis cousas de música. Falabas de Florencio. Falaba de Florencio. Pois, a verdade é que, claro, súa semana. de cara a estas datas hai unha chea de poemas musicados, e se parece, podemos facer unha escolma de tres delas, aparte de tres etapas moi diferentes de Florencio. Empezamos da máis recente a máis antiga, non? Por exemplo, con Dioibo, que é un dúo de metal de Vigo que decidiu musicar o poema Hai sede de Nova Galicia. Este é un poema que publicou no ano 63 no libro Galicia infinda, cando xa estaba exiliado en México despois da Guerra Civil. Entón o poema de que vai falar a morriña da nostalgia, non, que tiña da terra. Dicir nada que Dioibo está misturando metal e poesía continuamente. Xa eles comezaron a súa andaina musicando a Rosalía, sempre pola morta esperas, e despois unha pasaxe de Retorno a Taguenata de Méndez Ferrín, coa propia colaboración de Ferrín. Pero neste caso Florencio non está, pero aquí queda a súa sede da Nova Galicia. Os poderemos ver en concerto. Sí, pudemos escoitar como rockeaban a Florencio en Sarria este fin de semana. Estarán no de xuño xunto co Bloodhunter tamén no Transilvania de Vigo. Os poderemos escoitalos en directo. Ajá.